sitio da Valura. Desde esta nobre torre do reino dos Valuros, esclarecida tribo do grande e bello reino dos Calecos, con vocos que cantaron desde as veas a terra desta chaira deitada, milleiros de fanegas longamente viaxadas por ventos arrasados e cursos de auga lenta. Chamo polos que araron con paciencia e tempero sucos de aurora nesta leira ancha, polos que derregaron con pulso milenario o espazo fundador meu soarego e ollaron a trasluz o ser das cousas. Cito-vos desde o cume onde se anoan as 4 extremas do sol e máis do vento da altura principal en Caldaloba, que garda a voz secreta da Valura, testemunha na calma que abraza esta larganza. Ascendo a Ameda e a luzgo cara ao fondo e acoden os lugares. Bestar, Bexán Rubiñas, Arcillá, Goá, Cospeito, Lamas, Momán, Moimenta, Pino da Nobre Torre, Río Aveso, Roás, Santa Cristina, Seixas, Sistallo, Támoga, Xermar, Sisoi, Xustás, Vilar e Vilapene. Vivos esteos rexos que acaso son, que foron coas ánimas en rolda, soldados de altas xestas noutros días, cando a terra de noso foi digna e tivo gloria. Boas tardes a todos e benvidos a esta presentación que, como xa podedes apreciar, vai ser un texto suxerente, interesante, cheo de lendas. O Ateneo está orgulloso de ter hoxe aquí a Xesús presentando a última hora este poemario tan interesante que nos leva polo camiño do reino dos Valuros, da Terra Chá e da Torre de Caldaloba. Tamén nos acompaña o editor Enrique Alvarellos, sempre atento e preocupado pola cultura do noso país, na vanguarda sempre. Pois, boas tardes, e douche. Grazas, Ramón, Xesús, amigas, amigos. Primeiro, como editor, o agradecemento ao Ateneo por estar aquí unha vez máis, un acto organizado por vos. Parabéns polo esforzo, enhoraboa por ter chegado hoxe aquí despois do día que tivemos, que agora cougou e nos permitiu encontrarnos a un grupo ben feito para falar da torre deste romance que escribiu e que acabamos de editar de Xesús Rábade. Esta é realmente a primeira presentación despois do bautismo primeiro da obra que tivemos no Museo das Aves de Cospeito, antigo cartel da Garda Civil do lugar, o día 5 de decembro, e é o primeiro premio dun novo certame. É dicir, Xesús Rábade logrou o primeiro premio dun certame de poesía, o certame de poesía Torre de Caldaloba, que acaba de promover, de sacar adiante co impulso da Asociación de San Martiño de Pino, de veciños de Cospeito. Algúns deles temos aquí hoxe representando a parroquia con nós. O impulso desta asociación e o financiamento do Concello de Cospeito púdose sacar adiante o premio que nós, como editora, desde este ano somos os encargados de comercializar, de promocionar e de distribuir. Nos estamos moi contentos porque pousamos na Terra Chá despois de tamén levar casi unha década editando os premios de poesía do certame de Vilalba. Agora empezar con este novo certame que lle auguramos e desexamos que se consolide e que sexa un referente nos certames poéticos da nosa terra.
comezar con Xesús Rábade non podía ter mellor cantor, non? E comezar con esta lenda histórica que así é como ela a define a bella torre de Caldaloba. Este libro, para a traxectoria poética de Rábade Paredes, ven precedido por 2 poemarios como son Sobre ruínas e Memoria do corpo, que levaron pois un recoñecemento fondo no tempo que foron publicados. No 2013 tuvemos nos a fortuna de publicar Sobre ruínas e recibiu o premio da Asociación Galega de Editores como mellor poemario do ano, recibiu o premio de Fervenzas Literarias como mellor poemario do ano e foi finalista dos premios que daquela promovía a Asociación de Escritores en Lingua Galega, tamén como un dos mellores libros de poesía do ano. Eso no 2013. No 2018, Xesús Rábade publica Memoria do corpo en Galaxia e de novo na Gala do Libro Galego, que sabedes que é o certame que aglutina desde hai 4 anos os premios que antes daban por separado os 3 colectivos, as librerías, os editores e a Asociación de Escritores. Na Gala do Libro foi tamén acreedor do mellor libro de poesía do ano. Quero dicir que está nun momento especial de luz poética e de querencia polo verso ben feito, como el ben o sabe facer. Ten moito oficio Xesús desde finais dos 60 que empezou a súa traxectoria poética, e aquí se ve a perfección. É un poemario de 50 páxinas editadas, de 550 versos, creo que teño aquí apuntadas 2.500 palabras, no que non sobra unha nin falta unha. Quere dicir que el nos conta, nos fai viaxar a unha lenda que el construye, e agora explicará un pouco máis despois desa invocación coa que nos acaba de suxugar e de abrir boca hai uns intres. En esos 550 versos el viaxa a unha Galicia do posible tamén, non? A unha Galicia liberada, como lle gusta chamar a ele, como nos gusta nos vela tamén, non? Na Torre de Caldaloba, sabedes vos, na histórica Torre de Caldaloba, que ali faleceu loitando contra as tropas casteláns a filla do mariscal Paradecela, Constanza de Castro, non? Sobre ese núcleo se abre toda unha historia e unha lenda tamén dunha torre que hoxe debemos decir que está tamén moi mancada polo paso do tempo e que reclama, de feito, e iso é algo que queríamos decir hoxe aquí, reclama unha actuación moi urxente e moi rápida xa antes de que pase unha desgracia monumental en todos os sentidos, non? Hai varias asociacións culturais e patrimoniais, a Asociación dos Ancares, que están reclamando que o Concello actúe xa. Nos tuvemos oportunidade de falar co alcalde no día que presentamos estas obras. O alcalde nos dixo que estaba facendo as xestións que podía, non sabemos se está chegando hasta onde pode chegar. En calquera caso, o Concello e a Xunta de Galicia a través de Patrimonio deben tomar carta no asunto, porque a torre pode caerse e esa é a amenaza que nos transmiten os expertos ou a xente que a está vendo día a día, e iso sería unha desgracia patrimonial enorme, non? Que este premio sirva para visualizala, para traela aquí en imaxes como as que vedes. Algúnas son da autoría de Elena Villar, que está aquí con nós, outras son feitas por mí mesmo rapidamente en decembro cando a fun visitar. As que teñen sol son de Elena, as que están nubladas son miñas, que estaba o día anubado, e depois algunhas outras dos arquivos da propia Asociación do Pino. As imaxes nos dan un pouco o panorama de como está o monumento, dese apuntalamento provisional. O monumento desde os anos 40 é patrimonio nacional, desde o 49 creo que teño por aquí anotado. Monumento nacional desde o ano 49 e hoxe é ben de interés cultural, pero o monumento está en serio perigo, está moi mancado, e este premio, quizáis, esta edición e esta actuación literaria que facemos alrededor dos versos de Xesús Rábade ten que servir para expelir a conciencia e facer actuar as entidades responsables, non? Ben, nada máis, a nos encántanos ler e reler este romance que ben pode ser recitado quizáis o próximo verán ou con tempo bo diante da propia torre, porque son versos para oílos como se estivemos oindo, e que seguramente ora nos vai deleitar con algúns máis. É un libro para escoitar e para recitarnos de uns aos outros, e para renovar a memoria desa gran torre que tedes a sorte moitos daqui de ter nacido e vivido a carón dela, e os que somos non da Terra Chá, pero si da provincia luguesa, nos sentimos enormemente orgullosos de tela preto, aínda que eu debo confesar que, como vos dixen, coñecina hai poucas semanas. Irei a ela de cando en vez para renovar ese coñecemento. Moitas gracias.
antes de darlle de novo a palabra ao autor, que é o protagonista deste acto, quería eu facer unhas referencias e explicar un pouco porque tamén estou aquí. Vou ler un texto porque así non me lío demasiado e asustámonos un pouco ao tempo que temos. A miña presencia aquí está tamén, a miña presencia aquí ven tamén de, non só de ser amigo de Xesús, sino pola vinculación que desde a Casa Familiar de Caldaloba tiven cos territorios que se narran no texto. Decía Borges, non se extrañan los sitios sino los tiempos. Nembargantes, no meu caso, con esta lectura reaparecen tempos e lugares, porque removeu en min antiguas vivencias, nunca esquecidas, naquele espacio tan querido, cando de neno e logo de adolescente pasaba tempadas en Caldaloba. Pero tamén moitos lugares que aquí se citan. Moitos deles forman parte dos meus recordos inesquecibles. Cospeito, pola Feira do Monte, Pino, polas campás da igrexa, que de longe falaban e os veciños entendían perfectamente, Seixas, Támoga, lugares a donde íbamos a visitar amigos familiares, e moitos outros. Noutros casos, curiosamente, as aventuras relatadas neste libro formaron parte de intrépidas e moi intrépidas, ademais, diversións de neno. Así, por exemplo, na páxina 30, dice Xesús: contan que hai un pasadizo entre a mansión e a valura onde dorme ouro macizo desde a bella idade escura, tesouro que garda a meiga, que ensae polas noites para percorrer a veiga, de modo que o sorprendido ben fose a pé, ben en carro, só con vela sucumbía, paralizado no barro. Pois eu tamén escoitei de neno a historia do pasadizo. E como non podía ser de outra maneira, a curiosidade levounos en máis dunha tarde a afanarnos na tarifa de localizalo. O meu irmán, maior que eu, dirixía a expedición dos nenos desde a casa hasta a torre. O día que querimos estar máis preto do descubrimento foi cando localizamos un camiño estreito e abandonado, cheo de matogueira, cara ao castelo. Interpretámolo como paso secreto que entonces estaba xa colapsado. Ali buscamos evidencias sen máis resultado que dilatar a nosa fantasía infantil, que tampouco é pouco. Vou contarvos un segredo. Na lareira da casa había un recuncho onde se guardaba a leña. Unha laxa demasiado grande para movela nós taponaba o fondo. Aquela era con certeza a entrada do camiño. Pasaron os anos e aínda non teño noticias de que ninguén conseguira atopalo. Escribe Xesús na páxina 32: meu avó Culás contaba que polos altos da Pena, cando o sol se levantaba e os raios pegaban nela, pois que a centos rebrillaban moedas de ouro nas beiras, que a gran serpe da lagoa, temida e feroz gardaba, desde o coruto da croa, aconsellaba tamén que ninguén se aproximara, pois houbo quen o tentou e a quen a serpe afogara de roscas en compaixón. Pois outras veces, atraídos polas historias de grandes tesouros de mouros, que así se lle chamaban e se siguen chamando na Galicia, que estaban enterrados ali, nos achegábamos hasta a torre. Escarbábamos con ansia infantil, pero non atopábamos outro resultado que a convicción de que fora unha elección pouco atinada e que correríamos calquer outro día hasta outro lugar parecido. Curiosamente, nunca pensei ata agora que parte dos meus contratempos ao longo da miña vida puideron vir por furar nos predios da serpe da lagoa e non ter coñecido naquel momento o consello de Culás, o avó do autor. E por último, vou citar outro texto que relata na páxina 37 e que di: pola cabeceira norte, baixo a coroa castrexa, nacen tres fontelas xuntas que do reino son envexa, movendo no seu desaugue algúns muiños e aceas. Pois os muiños
tamén formaron parte do noso escenario infantil. Naqueles anos mozos trasteaba por dous ben diferentes. Un, o chamado de Salgado, dedicado a moenda de gran. Pero era outro, pertencente á casa de Caldaloba, o que cada día, cando chegaba o solpor, acudía alumándonos cun candil de petróleo con algún maior. Este era aínda máis máxico. Aqueles 400 metros polo camiño desde a casa eran, por moitas razóns, engaiolantes. Alí xerábase a luz eléctrica. Para unhas poucas lámpadas da casa, en tempos que por aqueles lugares non chegara aínda a electricidade. Era unha rudimentaria instalación cunha dinamo movida polo reducido caudal do Reás, que tiña o seu manantial moi preto dali. Eu axudaba a abrir unhas pequenas comportas e poucos minutos despois unha lámpada colgada dunha viga comenzaba a titilar. Casi tanto como eu de neno, ante semellante feito prodixioso. Nunca comprendín mellor a expresión fíxose a luz. Moitos anos despois, a miña vida profesional volveu cara a ese proceso fascinante de produción da electricidade. Predestinación, cousas da meiga amida. E para rematar, traigo un documento do arquivo da Casa de Caldaloba, datado en 1775, que vou ler e que estou seguro que vai ter moito interés. O título é Compra de la piedra del castillo de Villajuán. E dice así: en la feligresía de San Salvador de Joibán, a 8 días del mes de agosto de 1775, ante mí y testigos constituidos partes, de la una parte don Ventura Francisco Pedrosa y Aguiar, vecino de Santa María de Goldo, mayordomo del excelentísimo señor conde de Fuensaldaña, marqués de Alcañices, en cuyos estados es comprendido el coto y jurisdicción do Mato, en el que se halla la fortaleza y castillo de Villajuán, y en virtud del poder que tiene de dicho señor, y en la otra parte el señor don Gabriel Antonio Montenegro y Ron, dueño de la casa de Caldaloba, en dicho coto do Mato, feligresía de San Martín de Pino, vecino de ella, y don Ramón Rodríguez y Ramos de Estúa. Este Estúa, teño dudas de si é Estúa porque no texto non, vamos, no documento non está moi claro. Extrañame moito este apelido, pero en fin, del mismo vecindario. Dicieron que habiéndose hecho vasallos del referido coto do Mazo, representarán a dicho señor de él. De hallarse la cárcel antigua que tenía para custodia de los reos enteramente arruinada, ocasionando lo mismo molestias y fatigas en la custodia de dichos reos, y hacer cárcel en sus propias casas, evitándose estas molestias con la facilidad de permitir, su excelentísimo, demoler una corta porción del remate de la torre fortaleza mayor de dicho castillo de Villajuán, la que después, losada y con su puerta, quedaba cárcel muy fuerte y a poco coste, y se evitaba la molestia y fatiga que ocasionaba a los vasallos una peste de grajos y otras aves que se criaban en dicha torre, inseptando los sembrados sin hallar otro remedio que más propio que hacerlas abandonar a aquella situación. Con lo mal que realmente han informado, suplicamos debe dignarse condescender a lo mismo por ser en general de utilidad, y no siendo de ninguna el citado castillo por su ruina total, a excepción de la mayor parte de dicha torre hacia lo inferior. En vista de estos informes que tomo, su excelencia condescendió a la súplica de aquellos, dando facultades para todo al referido don Francisco, su mayordomo y otorgante, quien en consecuencia pasa a firmar edictos en los referidos estados de las personas y maestros que con más equidad quisieran hacer postura, no solo de la venta de la piedra que contiene y encierra dicha torre y las ruinas de los fortines, barbacanas, fosos y contrafosos, dejándolo en pie con la consiguiente seguridad la mencionada Torre Mayor, con su entrada respectiva y juntamente la piedra y demás materiales de que se compone la casa que servía de cárcel antigua en el referido coto do Mato, sino también el deshacer la parte superior de dicha torre que se encuentra arruinada, y levantarle en la parte de levante un tragaluz
con la altura correspondiente y perfección que pueda recibir una fuerte y segura reja de hierro. Y además de ello, reedificar la puerta principal de la misma torre, dejando esta y el tragaluz con la cantería y perfección correspondiente, sitio abierto para los marcos y más necesario, sin ocurrir falta alguna para fijar una puerta segura y de buena madera como corresponde. Marcos de lo mismo, clavazón y bisagras también de hierro seguras. Poniendo el día para el remate y señalándolo con el sitio el 6 del corriente, en el que habiendo concurrido varias personas con diversas posturas, como más equitativa, se remató en el susodicho don Gabriel la piedra de los fortines, fosos y más referido, juntamente con la que caiga de la superficie de la citada torre mayor que se deshaga, dejando este y su entrada con la seguridad correspondiente en la cantidad de 600 reales de vellón y con la obligación, además, de poner a su coste la reja de hierro para el explicado tragaluz y la puerta con marcos, aldabas, clavazón y más necesario según queda especificado, pudiendo conducir dicha piedra como y cuando le sea conveniente, como mantenerla allí interior, si esa es su voluntad. Todo se dará por concluido en el mes de septiembre del corriente año 1765. Los citados don Ramón Rodríguez y don Ramos Estúa, posiblemente, recibirán 790 reales de vellón, respectivamente, por la ejecución de la obra. De este documento, yo deduzco que, como a capela da Casa de Caldaloba, fundada por Rodrigo Montenegro en 1685, recibiu a súa configuración actual precisamente polo seu fillo don Gabriel Antonio Montenegro y Ron, o citado que comprou esta pedra, 81 anos máis tarde, é dicir, en 1766, un ano despois da compra desta pedra que relatei, pode levarnos á conclusión de que a referida pedra da torre formaría parte, desde entón, da capela da Casa da Caldaloba, pechando deste xeito a insólita vinculación entre a casa, a torre, a meiga e a iglesia. Ou non? Moitas gracias. Bueno, vamos a dar voz a quen ten a voz, precisamente. Xesús. Teño que dar gracias. Aunque o propio dos poetas é falar en poesía, pero teño que dar gracias en primeiro lugar ao Ateneo, Pancho en especial, por facilitar esta presentación, e a asistencia, a pesar do día que foi negro ata as 5:30 ou 6, os veciños de Pino que saudei ao entrar. A Helena, a paciente Helena, é boa lectora dos meus textos. A Neira, amigo polo seu propio pé, pero eu fui un alumno dunha tía súa no Instituto de Lugo cando tiña 15, 16, 17 anos. A quen me quería moitísimo, era moi severa, era a profesora Torbiso, era temible no Instituto Masculino de Lugo, pero a min trataba moi ben, agarimame, eu era o seu axudante, levaba as caixas de insectos e de lagartos sempre da casa para o laboratorio, para... sempre me deu matrícula de honor que nela era excepcional. Co tempo coñecín a Ramón, de Juan, seu irmán querido, morreu moi novo, oíralle falar xa a Alonso Montero. Gracias polo documento, pola lectura do libro e polo documento en especial que non está édito, é un documento inédito. Hai que darlle curso porque eu, para calculando, verdade, os avatares da torre, do castelo, como lle chamamos ali, pensei que viña o seu derrubo da parte de arriba de alguna guerra irmandiña que podía ser, efectivamente. Pois non, é seguramente para a pedra da capela do Pazo de Caldaloba. As fechas, desde logo, indican eso. Eso é. E graciñas ao meu editor,
É dicir, Alvarellos é o meu editor preferido. Está claro, porque é un editor riguroso, que é o que eu pido dun editor. Hoxe non teñen rigor os editores. Sinto moito. Eu teño outros editores, pero este é o meu. Vou ler dous textos máis breves, logo se queren facer algunha pregunta, comento con textos, é dicir, fago explicacións que se me pidan, pero eu creo que é preferible escoitar. As lendas, sobre todo, esta é unha lenda cunhas guías históricas que eu traballei, mínimas. Logo ven a lenda que trato de contar e logo eu tomo a miña posición frente á lenda e fago contralenda, porque claro, os mouros sempre a escuridade é o que queda debaixo do poder, verdad? Cando o poder se institue, debaixo queda as raíces, que son raíces tamén. Os valuros, os pobres valuros, pois eran posiblemente os meigos, os sabios daquela civilización anterior a Roma. Logo veu Roma, sepultouna, pero non toda, nunca sucede así. Veu a Igrexa e acalouna, polas boas ou polas malas, pero tampouco non se librou a Iglesia da chamada superstición, é dicir, que realmente fixo un pacto con esa civilización bella. Daí nacen as lendas. O escritor ten que tomar unha posición crítica. O sitio de Constanza. Cando sitian a Constanza, que escapa de Mondoñedo, na Torre de Caldaloba. Ali morre. En frías noites de inverno dóese a voz de Constanza na triste canción do vento. Tristes días da Forouseira, que era a torre do Mariscal nas terras de Foz, nas terras do Valadouro. Tristes días da Forouseira nos que don Pedro resiste ata renderse á coitela dos seus traidores, comprados polas armas de Castela. Dice que por Mondoñedo resoa indolaído que pon fin ao vello reino. Final triste o de Constanza, que sofre contra a parede o asedio de Caldaloba ata que morre de sede. Son as últimas fazañas dos galegos sometidos xunto coa brava revolta fanada dos irmandiños. Torre máis Pazo, co tempo, pasan a ser gobernados por señoríos alleos, tal Aldonza de Lobeira e a saga dos Montenegro. No seu día a fortaleza foi dita de Vila Xoán, cando un señor de Vilalba veu para tomar Xoibán. Contan que hai un pasadizo entre a mansión e a valura onde dorme ouro macizo desde bella idade escura, tesouro que garda a meiga que ensae só polas noites para percorrer a veiga, de modo que o sorprendido ben fose a pé, ben en carro, só con velas sucumbía paralizado no barro. Así foi, de tal maneira que a toda aquela contorna chamanlle tamén Barreira. Pasaron anos a centos, e a nobre torre resiste porque terman os cementos de fundamento compacto, pois descansa sobre a croa do que foi un vello castro. Castro encarado con outro sito na altura do mato que tamén lle chaman Couto. Mirando cara a dereita, érguense desde milenios as blancas pedras de Seixas, as miñas pedras. Todos testigos sobrados de que Pino e arredores foron de hai moito habitados. A fortaleza do Stela, convén recordalo axiña, collía o que a vista daba de Caldaloba a Mariña e sen apenas mudanza
A Mida fora xa dona de toda aquela larganza ata que a somete Roma. Sobre a valura, no fondo da torre de Caldaloba, onde privaron señores e hoxe reboan as choias, conta unha curiosa lenda que en toda a revolta campa que ali morara unha meiga en coitas de amores sabia, meiga de Sandar, fermosa, que brincaba cos rapaces cando saían de mozas. E un veciño de Xoibán, a quen rondara unha noite, fora sorprendido en coiros nun campelo de mañá. Así que, no sucesivo, para evitar malos pasos, dis que os solteiros libraban amosándolle un rosario. Mais din outros que a muller era en ervas entendida, aquí ven a contralenda. Non era perversa, era sabia, era boa. E que lle tiña xurada o bando da clerecía, pois é sabido no reino, moito tempo antes de Roma, gozaban os menciñeiras de grande poder e gloria, ora curando os meniños, ora os grandes e as facendas, escolmando nas ribadas semente de corvo negra con que compoñer unturas para diferentes males, esconxuraban de paso, combinando ditos tales que ás veces non se sabía se era a pócima por caso ou as palabras casadas as que remedio poñían. No sitio de Caldaloba hai, segundo se comenta, baixo do castro un tesouro guardado por unha vella de moitas arrobas de ouro. E din que onde a vella habita nace un grande formigueiro que, na sega por Vilalba, se aplica en roubar centeo e gra moura, mala praga, que lle chaman pan de corvo, remedio nas mans da sabia para as doenzas do corpo. De modo que de gra boa apañaban 100 fanegas que lle levaban a moura, e de gra de untura e frega, tamén chamada cornecho, apañaban 2 ferrados que de pócimas fan 100. Coas sobras, a menciñeira mantíñese todo o inverno. Fosen mouros ou formigas, andados 14 séculos, seguiu habendo rapiñas e pillotas doutros reinos, con que se armou a irmandiña contra os ladróns forasteiros. Fora sonado o escarmento dado á Torre da Valura polo xente de Cospeito. Houbo loita encarnizada, como demostra no cume a fortaleza adentada. Eu aquí atribuyo aos irmandiños, verdade, chafa total. Din que nas noites de inverno se oe o laio dunha dona na triste canción do vento. É o de Constanza de Castro quen, con Ares de Saavedra, caera na acometida desta acirrada contenda, pois viña de Mondoñedo escapando da coitela que lle cortara a cabeza a seu pai, Pardo de Cela. En canto a serpe da pena, medio en serio e medio en broma, din que a matou Montenegro cando tomou Caldaloba, mais polo si ou polo non, a bella serpe Saavedra figura no seu brasón. Debo dicir, finalmente, que un destemido valuro errante entón por Venecia volveu, cruzado de duro, para alzar contra os señores a República Galega. O dito Percival Luden era cultivado e incauto, pois para mudar as cousas, á predicación do santo hai que lle sumar a forza. E antes de que no seu bando se apuntara a boa xente, xa a Inquisición lle aplicara a extrema unción, lume quente. Os partidarios contaran, acaso por lle dar gloria, que alzou voo desde a pira convertido nunha choia. Eu non sei se ler algo do final. Sí. Non todo. Vou ler parte do territorio do meu canto. O territorio do meu canto é o Concello de Cospeito. Pero non só o Concello de Cospeito. 9 concellos máis da Terra Chá que configuran
esa parte. Coa lagoa de Valverde, a lagoa de Cospeito como centro, texto que eu teño inédito. Esta é unha parte dese canto do meu reino imaginario, que é Valverde, que lle chamo Valverde. Reino que está en case toda a miña obra. Na última, por exemplo, en Memoria do Corpo, que citaba Alvarellos hai un momento. Pois vou ler parte do territorio da xeografía poética, movéndome entre Caldaloba e o Castro de Viladonga. O Castro de Viladonga é un testemunho, ademais, moi ben conservado, bastante ben restaurado, e ben conservado hoxe, un dos testemunhos máis tardíos da civilización antiga, da cultura antiga a Roma, anterior a Roma. Eu creo que se habitou ata o século IV, do século III, IV, estivo habitado. Mais ou menos a cronoloxía da miña lenda pode ubicarse aí, no século IV, fundamentalmente. Coeo e Amida era meiga tamén. Coeo era o consorte, casaron, unificaron terras. Amida tomou o territorio de Caldaloba, rexía o territorio de Caldaloba. Coeo, a parte de Sistallo, é o Castro de Viladonga. Volvo a Valura. A torre de Caldaloba chamase tamén a Valura, tamén a Barreira. Valura de Valuros. Os Valuros aínda hai testemunho deles, creo que no hostal dos reis católicos como administradores, dixeronme que no século XV, XVI. Por lo tanto, escaparon, pero debían ser listos, debían ser listos os Valuros. La Valura nativa, é a páxina 46, empregou a consorte os seus cuidados na mellora da xente. Eu fago unha especie de comunismo primitivo, como me gustaría facer unha especie de comunismo co meu reino ilusorio. Na mellora da xente, gobernando de entón con bo mandado Caldaloba redonda, coas terras de Xoibán, Begonte e Nete, os cobizados largos da próspera Vilalba, co río Madalena ata Xermade, volvendo aínda a Parga cos terreos en volta e os sonados tesouros da cantería branca, con todos os lugares ata a raia de Outeiro, xa rendidas as augas do Támoga e do Ladra, repregándose logo por Rábade e por Pino, subindo o mato cara a Penas Brancas, entre o rego e a rega por Porto e os seus muiños ata dar co clareo da longa amillarada. A maiores, Amida, por disposición nata, atendía os mesteres relativos ás augas de ríos e regueiros, regas, brañas e gándaras, coas fontes manantías que os seus caudais abastan, ademais das lagoas, tres principais na chaira, que son Valverde, a grande, e as algo máis modestas de Río Caldo e Caque. Sentou praza Coeo en Viladonga, de terra e fortaleza xa ben romanizada, ata o pé da lagoa, con longas estadías na ben edificada Vila Branca, próxima da Valura, que engrandeceu a Mida, para rexer continuo e dar defensa ás terras e facendas ricaces dos dous bandos, collendo polo lado Río Aveso e virando a Abadín, a Pastoriza e Castro. Din que ao casaren lle fixo a Caldaloba o gracioso galano de aproveitar as augas cabo a Serra de Meira, onde o niño abre paso, coas fontes que hai en volta e mailos ríos que din Labrada e Anllo.
Poilofolín e o Támoga eran parte do vello rei Cospito xa citado. Pasaron estes feitos que para vos escribo no reinado en concerto que durou moitos lustros e foi no cuarto século do cómputo de Cristo. Así digo e así é, tal como acordo e vexo, e pago aquí tributo por vontade e por manda os túmulos sagrados dos avós de milenios, Modias, Penas, Medorras, Coutos, Castros e Furnas, de celtas e valuros, calecos e coeos, xente toda de meu, Santa Compaña ancestral e telúrica. Moitas gracias.